moitas lúas novas mirando a fé, mais ondas na praia reventar. Já não tem sentido ter ou não ter, vivo com meu ódio mendiga. Tenho muitos anos para sofrer, mais do que uma vida para andar. Neste último ano, varios destes galardóns recaeron nunha autora a que moito admiramos e queremos. Gañou o Premio Nacional de Literatura Infantil 2015, logo de gañar o Merlín hai 2 anos, con Escarlatina Cociñeira de Punta. Libro co que engallou aos lectores máis pequenos e que acollen nos colexios como se dunha estrela do rock se tratase. O premio Losada Diéguez de Creación Literaria con un animal chamado Neua, texto co que nos demostrou a súa mestría escribindo sobre situacións extremas difíciles de dixerir. O premio Lazarillo de Literatura Juvenil 2015 con Jules Verne e A Vida Secreta das Mulleres Planta, que aparecerá neste mes de xuño. Aquí le dice está magistral. Un libro que engallola desde a primeira página. E o premio máis importante, o premio dos lectores e das lectoras. Milleiros de nenas e nenos, mozos e mozas, mulleres e homes, leron, riron, cociñaron, sufriron, gozaron cos seus textos. Este ano convidamos a Ledicia Costas a que fose a mantedora literaria dos Premios Xerais 2016. Ledicia Costas preparou o texto Todas as constelacións do mundo. Ledicia. De ler sen chorar, vale? Todas as constelacións do mundo. Para a xeración la morte, que abrín o camiño á esperanza. Desde o cuarto deste hotel ruinoso de Buenos Aires, tal vez metáfora da decadencia que se respira fora, teño un privilexiado plano cenital da avenida 9 de Xullo. Coa igrexa fresca desta mañá outonal invadindo a estancia, observo o mundo con certa melancolía. Velaí está a impoñente fachada do Teatro Colón, tamén o emblemático obelisco rodeado de manifestantes que preparan os actos do 1º de maio. No medio da arquitectura que se eleva a un lado e outro da rúa, un caos de vehículos multiplícase nunha competición agresiva con normas tácitas e imposibles de comprender para min. Son o fertilizante das estradas porteñas, alimentan a besta que respira baixo a caixa torácica da cidade. Desde hai varios días, unha frase latexa no meu cerebro. Golpea sen tregua, muda de orde, fai equilibrios e as arestas das súas letras mancanme de xeito silencioso. Como a couza que ataca os mobles de madeira ata devorarlles as entrañas, deixando tan só unha carcasa frágil e inconsistente. Galicia é unha máscara triste que ten detrás un rostro que ri. Nunca unha definición do país foi tan demoledora. Cando lín ese titular de Manuel Rivas publicado no xornal da Nación, aquí, en Buenos Aires, sentín unha picadela aguda que me fixo saltar. Foi como se un verme pequeno fixera un burato no meu ventre e se me metese dentro contra a miña vontade. Galicia é unha máscara triste que ten detrás un rostro que ri. Se durante uns segundos aguanto a respiración e me centro nesa imaxe, imagino a máscara como a unha acumulación de escamas grises de aspecto moribundo que levan anos e anos medrando unhas sobre as outras ata crear unha capa compacta e fósil. Galicia é un fósil que detrás ten un rostro que ri. Se boto a vista atrás, cousa que fago con certa frecuencia, recoñezo moito que lle debe a miña xeración ás xeracións anteriores. Ser escolarizada en galego foi determinante para min, unha nena educada íntegramente en castelán. Aquelas obras que caeron nas miñas mans a principios dos anos 90
abriron unha porta branca por onde empezaron a desfilar en ringleira os personaxes dos libros que me volveron poliédrica. E coa forza das cousas máis auténticas, eu fun inverno, ou agua, agulla, fun animal, océano, nordés e abismo. Fun unha criatura coas as pintadas de estrelas e o corazón aberto en tantos anacos como historias me cativaron. Nese incendio de palabras que se propagaba sen remedio, asoman a cabeza as coleccións Merlín, Xabarín e Fora de Xogo. Non era só que todos aqueles libros en galego me achegasen momentos únicos e que me fixeron entrar no centro exacto da emoción. A emoción da lectura, pela ía máxia. Acababa de atopar o mapa de todas as constelacións do mundo. «Ledi, vas a empachar con tantas letras», dicíanme na casa. As letras engordan, pero por dentro, por fora non se nota. E seguín devorando libros, abrigándome nesas historias que derrubaron as miñas propias fronteiras. A lectura converteuse en fogar, refuxio e espacio íntimo. Ser unha nena burbulla é xeñal cando estás dentro da pompa. Aquí dentro nunca teño frío. Malia que ninguén o sabe, existe unha barreira que me protexe da xeada. Fantasía é a miña segunda casa. Non lembro a primeira vez que entrei. Teño tan só un vago recordo. Era un poema que viña nun libro de texto da escola. Falaba dunha escaleira e da lúa, que segura estaba de que para chegar a aquel satélite branco e misterioso só había que marcar unha escaleira bastante alta. Soñaba con subir, ata pousar os pés, ali, tan arriba, e volverme lunática para sempre. Cando leo, síntome como un habitante desas bolas de cristal que hai nos escaparates das tendas de xoguetes nas que mamá non pode mercarme nada. Eu sei que ela quere. Eu sei que ela quere, pero non pode. Pobres, pero case, ainda que me dé a vergonza, isto nunca o diría diante das miñas amigas de clase. Por iso me conformo con ver as bolas de cristal desde outro lado dos escaparates e xogo a imaginar que vivo dentro dunha delas. Se moves esa, esa que está aí cunha casiña pequena, cotellado de vermelho, empeza a nevar. Veña, corre, atrévete a axitala para que as folerbas de neve empecen a dispararse como a tolas en todas as direccións. Sí, así, iso é. Se agora pecho os ollos, todo é branco, é azul, é recén de inverno ou o mar. E xa non me importa que mamá non poida mercarme a bola. Estou dentro dela. Cousas da imaginación que voa libre cando a alimentas. A casualidade é unha figura que sempre me parece fascinante. Entendo a vida como a unhas sucesións de coincidencias fantásticas. Algúnas poden explicarse só recorrendo ao azar. Eu nacín no mesmo ano en que se fundou Edición Xerais, en 1979. A miña irmá naceu no ano en que se estreou o Premio Merlín, en 1986. E ambas as dúas medramos vencelladas á produción desta editorial de xeito definitivo. Non exaxero se digo que Edición Xerais marcou o rumbo do meu oficio. Chámome Ledicia Costas, e grazas ao traballo e á loita das xeracións que me preceden, son escritora en lingua galega. Conmóveme tomar conciencia disto. Se hai algo do que me sinto orgullosa é da entrega á lingua galega que nos caracteriza a todas e todos nós, que nos fai tomar por parte dun proxecto común. Recoñezo que me sinto especialmente vencellada á xeración Lanote. Os seus textos foron determinantes para a formación daquela lectora que demandaba obras das que enchouparse ata a medula. Agora sucede que hai unha nova xeración abriéndose paso, a xeración da esperanza que ten interiorizado un proxecto literario de país. Sabemos ben das renuncias que implica escribir na nosa lingua, pero cando crees en algo con tanta forza, as dificultades pasan a ser un elemento secundario. Se Galicia é unha máscara triste que ten detrás un rostro que ri, se esa é a imaxe que proxecta no espello, nos temos a obriga de romper esa costela fósil e ferila de morte,
de abrir unha fisura para que a luz se filtre por fin nun dioivo que arrastre todo o gris, ese estigma tan pesado. Cada vez que saio fora de Galicia e observo o que se fai noutras latitudes, volvo máis convencida de que a nosa literatura é unha literatura que habería que lucir e promocionar con orgullo. Isto faime reflexionar sobre o tóxica que pode chegar a ser a autocrítica feroz que nos caracteriza e o laio que tantas persoas escollen como opción natural. Asumo que somos unha cultura da resistencia e defendo que o noso nivel de autoexixencia debe ser elevado, mas nunca destructivo, porque iso vai creando máis e máis capas de escamas grises, máis materia fósil que anula a maravilla que nos habita. Confésolles que hai argumentos que sinto como contradictorios, que se o noso sistema literario é insignificante, que se os académicos se exceden de académicos, que se os novos escribimos moito e mal, que se as editoriais só pensan en facer caixa, que se a literatura infantil e juvenil non é literatura, que se en Galicia non pode existir o bestseller, que se o que importa é chegar ao público pero aquí non se vende, disto non se pode vivir porque en definitiva vivimos de costas ao mundo, a ninguén lle importamos e non valemos para nada. Galicia é un fósil que detrás ten un rostro que quere rir, pero non lle deixa. Non lles vai gustar escoitar isto. Nos, en gran medida, alimentamos o fósil, e iso é para min algo imperdoable. Contra o ostracismo, toda luz que cabe nun corazón de raza, contra a falacia da decadencia histórica, toda a creatividade que nos empuxa a sobrevivir, e a forza de brillar, por puro sentido da física máis elemental, habemos romper a máscara. Temos que rompela. Recordo a emoción vivida no ano 2011, cando Agustín Fernández Paz lle foi concedido o Premio Iberoamericano de Literatura Infantil e Xuvenil. Un galego recollendo o galardón máis importante de Iberoamérica. Quen non o ía dicir? Lembro tamén todas as veces que foi candidato ao prestixioso Hans Christian Andersen e ao Astrid Lindgren, ao que tamén optou a miña queridísima fina Casal de Rei en máis dunha ocasión. Os premios Nobel da literatura infantil e juvenil. Ás veces teño a sensación de que non somos conscientes do alto que voa a nosa literatura. Nesta última edición da Feira Internacional do Libro en Bos Aires, tive a ocasión de presenciar como recibiu o público porteño a Manuel Rivas. Abrallou-me descubrir o respecto e a estima que esperta este autor na Argentina. Pero hai máis, por suposto que hai máis. María Xosé Queizán, amiga, referente e pioneira do feminismo no Estado español, galega universal, escribe na nosa lingua. E nos temos a oportunidade de seguir aprendendo con ela, rir con ela, formarnos con ela. A colección Xerais Preto, a que cheguei arredor dos 20 anos, permitiu-me ler en galego textos de Tununa Mercado ou Agota Cristof. Canto e agradezo a esas obras e as súas tradutoras, a oportunidade que me brindaron de ver o mundo cuns ollos distintos. Ensináronme que cuestionarme a sociedade na que vivo é un acto revolucionario e imprescindible para poder medrar, para non enquistarme no sistema establecido. Daquela, descubrín que existía un grupo compacto de mulleres que crían no feminismo como a única vía para que a nosa sociedade avanzase. O esforzo por facerse escoitar desde outro lado da trincheira foi ímprobo. Por desgracia, moitos nomes non son tan visibles como deberán, mas o meu optimismo natural obrígame a facer unha lectura en positivo. Este traballo de mulleres como a propia María Xosé, Marga Rodríguez Marcuño, Manuela Pena, Mónica Bar e tantas outras serviu e serve. Estou completamente convencida disto para que a presencia actual das mulleres no sistema literario galego siga gañando forza e consistencia ano a ano. Ao fío disto, veme á cabeza unha frase de Cesáreo Sánchez: o máis valioso que podo ensinarlle aos meus é todo o que desaprendí. As mulleres acertades sempre, malia que vos equivoquedes, porque vos sodes as que estades chamadas a encabezar o cambio desta sociedade. O acto de entrega dos Premios Xerais é un acontecemento que agardo cada ano con ilusión desde hai ben de tempo. Para mí é a festa do libro galego por excelencia. Non existe outra igual.
Sempre que subo ao barco, no peirao desa cadea de cobres, repito o mesmo rito. Observo o mar e digo para min: oxalá estea a marea baixa, quero ver os buzos de verme outra vez, buscando tesouros sepultados na area. E durante a travesía, que os arroaces tracen o noso rumbo, cose un lombo azul devorando as ondas, que persigan o noso ronsel mentres navegamos cara a illa e convertan esta viaxe nun momento verdadeiramente máxico. Edición tras edición, estes premios sorpréndenos con rostros que constatan que o futuro da literatura galega está garantido. A xeración da esperanza, que non deixa de medrar máis e máis como medra o océano cando non atopa diques na súa traxectoria. E mal a cubrir os buzos por completo, ten a habilidade de deixar a vista a esencia mesma diso que tanto nos conmove. A palabra. A nosa palabra. Que nunca, xamais, nos arrebaten a voz. Agora que o sol lle gañou a partida a néboa e a mente entra con liberdade pola fiestra deste cuarto perdido no caos de Bos Aires, vexo as partículas de pó voándose en concerto e penso: ás veces hai que bailar sen respectar os pasos, abandonarse ao instinto ata conseguir sentirnos completamente libres, poderosas e lunáticas. Os manifestantes porteños tomaron o obelisco pola estrategia da alegría. Cantan, baten palmas con entusiasmo e tocan tambores. Que sinxelo se vella todo desde aquí arriba. Tal vez simplemente se trate diso, de non complicar as cousas máis do que xa son en esencia, de darnos unha oportunidade a nos mesmos, a nos mesmas. A fin e ao cabo, temos o dereito a sentirnos parte de algo grande. Quizáis mañá, cando colla o avión que me leve de regreso á miña terra, consiga desfacerme nesa frase fermosa e diferente, reducir a faíscas e guardala nunha urna prateada para sempre. E non quero que Galicia sexa unha máscara triste. E volto pola luz, pola lingua e pola forza dun país que me fai sentir importante.